Bo día, son Gerardo García, son o director xeral de Itelsis. Hoxe vimos falar do proxecto Sers Biotech, que é un proxecto Conecta Hub. Para nós, o proxecto Conecta Hub que nos deron foi un proxecto fundamental, porque o proxecto Sers Biotech é o típico proxecto que para nós encaixa perfectamente no que é a filosofía que busca GAIN nos proxectos Conecta Hub. É un proxecto que non se podería desenvolver sin a participación das empresas que formamos parte do consorcio, que somos 5 empresas que formamos parte. É un proxecto complexo para a detección automática de patóxenos na auga, mediante a utilización de inteligencia artificial, biotecnoloxía e integración de nanosers. Entonces, o objetivo do proxecto é o control de gromos infecciosos nas explotacións acuícolas. O que buscamos é detectar en tempo real a presencia de bacterias nas granjas acuícolas para, en base a eso, poder actuar dunha forma temprana e que os procesos infecciosos que non se poden dar, pero que si se dan son procesos complicados, son procesos complexos, pois evitalos, non? Na medida que poidamos. No consorcio estamos 5 empresas, nós como líder somos Itelsis, somos unha empresa de telecomunicacións. Aquí o proxecto o que vamos a traballar é sobre todo no desenvolvemento hardware do proxecto, tanto na parte máis Raman como na parte do diseño láser e do envolvente do produto. Esta empresa Mestrelab, que é unha empresa referente a nivel mundial no ámbito do software de procesado e na espectroscopía. Eles neste proxecto desenvolverán esa parte de espectroscopía para recopilar toda a información que captemos dos espectros. Está a GMA, que é unha empresa de acuicultura, porque necesitamos facer todas as probas en campo e todos os desenvolvementos asociados ao campo e á acuicultura. Limbiotech, que é unha empresa que se dedica ao desarrollo de fluxo lateral. O fluxo lateral ou lateral flow ora está moi de moda porque é a tecnoloxía que se emprega para o análisis de tiras laterais e o análisis que se fai sobre todo cos análisis COVID. Cando facemos análisis de antíxenos, pois o que utilizamos son este tipo de sistemas, non? E logo o sistema, que é unha compañía que leva moitos anos no mercado desenvolvendo software, que vai ser a compañía que faga esa parte de desenvolver todo o que é a plataforma software do proxecto, non? Entón, o que buscamos no proxecto que estamos traballando é, cando queremos facer, primeiro, un análisis, como dixemos, en tempo real. Chegamos a unha explotación acuícola, facemos unha medición, collemos unha cantidade importante de auga, con esa cantidade o que facemos é primeiro un preconcentrado. Ao facer o preconcentrado nos quedamos coas bacterias que pode haber na agua, traballamos tanto con CEDGA que é o clúster da acuicultura, facendo os anticorpos monoclonales, como coa Universidade de Vigo, que a través do seu team Nanotech, que o seu grupo de nanotecnoloxía, son os que desenvolven as nanopartículas de ouro que envolven eses anticuerpos.